Moi boas a todos e a todas a un novo capítulo do podcast Lugo Cultura Digital LCD. Esta iniciativa que impartimos desde a UNED de Lugo e coa colaboración da Deputación Provincial. Hoxe temos connosco ao politólogo, doutor en Dereito Constitucional e investigador do Observatorio de Gobernanza da Universidade de Vigo, Fernando Martínez Arribas. Moi boas, Fernando. Gracias, Carlos, por convidarme. Un placer estar aquí. Moi ben, hoxe estamos aquí para falar de política. Falamos de política en letras maiúsculas e tamén nos derivaremos un poquinho ao campo da xeopolítica para coñecer como está o noso mundo e como están os principais conflictos e puntos de interese. Queremos comezar falando acerca dos Estados Unidos de América. E gustaríame que nos deras unha valoración como apaixoado da política norteamericana de como foron esas eleccións, as últimas eleccións nese país, como é o novo liderado que sale deses comicios. Bueno, é moi difícil resumir isto moi rapidamente, ¿no? Pero basicamente, tratando de simplificar, eu creo que hai dunha banda no sistema bipartidista clásico norteamericano un erro moi importante. De feito, agora se empezan a publicar libros sobre esta cuestión por parte do Partido Demócrata, é dicir, presentar a Biden foi un erro. Xa sabemos que ao final non foi o candidato, pero non houbo candidato alternativo porque ninguén lle disputou as primarias, é dicir, o candidato era ese hasta que foi inasumible pola súa propia situación persoal e houbo un recambio do candidato na figura da vicepresidenta que non tiña unha gran valoración nas enquisas nese momento, sin un proceso previo de primarias, é dicir, a construción da candidatura do Partido Demócrata foi unha mala construción, foi errada e é unha parte que pode contribuir a explicar o resultado. Non única, e o mellor nin siquiera máis importante. Despois é evidente que a política interna tivo un papel moi importante neses resultados e na política interna os demócratas encontraron de novo grandes problemas porque pasaron a ser vistos por unha parte moi importante da poboación como un partido de élites, da élite blanca, formada, ilustrada, simplificando moito, ¿no? E por outro lado das minorías, sobre todo da minoría afroamericana, porque é certo que na poboación hispana xa os resultados se foron equilibrando máis en relación co Partido Republicano, ¿no? Nesta situación, o Trump e o Partido Republicano, sobre todo Trump cun discurso rupturista, a pesar de que ele é unha persona ligada ao establishment sempre, pero facendo un discurso anti-establishment, logrou penetrar de novo no famoso cinturón do óxido, ¿no? Zonas con problemas de desaxustes derivadas dos procesos postindustriais, ¿no? Na determinados segmentos, sobre todo a población blanca, clases medias empobrecidas, población menos formada, por así decirla, e tamén en certas minorías, cun gran voto tamén por parte na clivase por razón de xénero, máis un voto máis masculino, e aí entrou ben o conxunto desos factores probablemente contribúe a explicar unha victoria de Trump que foi incluso maior da esperada, porque o que pasaron nas últimas eleccións ganadas polos republicanos é que lograran ganar no colexio electoral, pero perdendo incluso no voto do voto popular, no cómputo do voto popular. Nesta ocasión, Trump logrou ganar tanto no colexio electoral como en voto popular. Non foron resultados máis sólidos do esperado, non? E como valoras os primeiros meses da súa gobernanza, non? Vemos que houbo unha sacudida económica moi importante coa implementación de arancéis a nivel planetario e vimos que hubo unha serie de promesas de acadar
o fin de certos armisticios que todavía non chegaron, e vemos que o mundo igual é un pouquiño máis revolto desde que está o mando. Non sei cal é a tua impresión. Sí, a ver, a palabra quizás sería de confusión, ¿no? Eu creo que hai unha gran confusión cos primeiros momentos de Trump. Ollo, tamén se pode decir que en certa medida, non en todo, está cumprindo o que decía que iba a facer, ¿no? O que pasa é que o mellor o que decía que ia a facer é o que nos preocupaba que fixera. Non sei se me explico, non? Sí, pero quero decir, de feito na Unión Europea que se iban a volver a facer, a establecer medidas proteccionistas, no, de corte proteccionista, arancelarias, non é sorprendente. É dicir, ese xiro incluso estaba previsto, no? O que non estaba tan previsto era o mellor certa agresividade, polo menos na linguaxe, que tivo respeto dos que eran os seus socios, é dicir, socios, estamos falando da propia Unión Europea, socios desde o final da Segunda Guerra Mundial, socios como Canadá ou México, cun lenguaxe de connotación moi agresiva, ¿no? E iso probablemente colleu co pé cambiado a moitos actores políticos en Europa ou en outras partes do mundo, ¿no? Pero digamos que a política comercial, por así decirlo, ¿no?, que está agora modulándose, non, nestes mesmos días, non é unha gran sorpresa que este facendo. Respecto da outra parte da pregunta, que era a connotación respecto de conflitos de corte bélico, non? Bueno, o que está claro é que cando se había comentado en algún momento, non, destes dos 15 días para rematar o conflito en Ucrania, bueno, o que se está demostrando é que a xeopolítica é máis complicada do que podía pensar, mesmo para ele e mesmo para o presidente dos Estados Unidos. Probablemente o factor Estados Unidos é fundamental en que acabe a guerra en Ucraína, pero hai elementos propios e a diplomacia tanto rusa como por parte de Ucrania, como outros actores que están aí presentes de alguma maneira, desde a Unión Europea ata China e demais, ou Turquía, que ten un papel moi importante, teñen moito que decir e o propio conflito pois non se paraliza de un día para outro por desgracia, porque ten unha sustentabilidade e unha causalidade específica, ¿no? Pero nun mundo multipolar como que estamos a vivir, non aprecias como se fala, non? En moitos foros, que hai un certo repliegue imperialista en Estados Unidos, non? Parece como que abandonaron un pouquiño esas zonas de protección que tiñan ao largo do planeta e deixaron unha cancha aberta a outras superpotencias como é China ou como é Rusia. Sí, o que comentábamos de feito, non? O máis sorprendente, se se pode chamar de alguma maneira, é a política respecto dos seus propios aliados, non? Históricamente, en Europa, aínda que ao longo dos últimos 60 ou 70 anos, pois hai moitos países onde a política exterior norteamericana tuvo consecuencias, sobre todo a nivel de democratización, moi pouco recomendables, non? Pero si era vista, non, de alguna maneira como a gran democracia, non? Cos súas puntos a favor ou positivos e negativos, non? E iso facía que tuvera determinado actores, ¿no?, ou estados ou bloque construído ao seu redor que actuaban, ¿no? Claro, neste momento isto cambia completamente, ¿no? Hai unha política orientada de polarización frente a China, pero frente a China o sorprendente é que non busca esa complicidade, por exemplo, que a Unión Europea, que nos colle de máis preto, senón que buscas, ademais, o enfrentamento ca Unión Europea, ¿no?, para facerte, como decías, forte en clave interna. O que está prevalecendo é a dimensión interna. Claro, tamén é certo que hai que ver ata onde acaba prevalecendo ou ata onde pode prevalecer, porque incluso a nivel tamén interno, parte dos seus conselleiros ou asesores pois xa están advertindo acerca da necesidade de modular algunha destas políticas iniciais, ¿no? Que opinas acerca de algunha declaración que tivo recientemente un dos iniciadores do movimento America First, non? América Primeiro, non? Como foi Steve Bannon, non? Que falaba de que con uns pequenos cambios constitucionales
Trump podería optar a un terceiro mandato. Crees que como experto en política constitucional sería viable poder romper a baralla desta maneira? Home, en política, decir nunca ou é imposible, as afirmacións categóricas hai que ter moito cuidado con elas, pero sin facer afirmacións categóricas casi me atrevería a decir, a risco de que dentro de un tempo me digades algunha cousa en sentido contrario, que é casi imposible. É dicir, reformar a Constitución dos Estados Unidos, que sería necesario para eso, é complicado e necesita indispensablemente o voto favorable de un actor de figuras moi importantes por parte do Partido Demócrata, ¿no? E iso sen día é impensable, é dicir, non as maiorías requeridas e o propio sistema electoral e de ratificación dunha reforma da Constitución que requeriría unha emenda constitucional. Eso non é imposible, pero é moi difícil que eso sea viable, ¿no? Moi ben, vamos a vir a territorio europeo. Gustaríame que nos falaras un pouquiño acerca do rearme, digamos, deste rearme de autonomía estratégica do noso continente, non? Ese aumento no gasto militar, non? En que punto estamos, en que afecta eso ás nosas democracias? Bueno, este é un debate moi interesante, ¿no? Porque é unha consecuencia indirecta de precisamente desa política da nova administración Trump, non? Comentábamos fai un momento que así como a política comercial dos primeiros momentos ata certo punto podía ser previsible, a política, o que se dixo en términos defensivos, non? Pois aí mudou, non? E o que fixo é que a Unión Europea decidira un pouco ponerse as pilas, non? Desde ese punto de vista, hai algúns sectores que opinan que a propia presidencia de Trump pode ser unha oportunidade, non? Desde ese punto de vista. Pero, bueno, é certo que isto é complexo. É complexo porque os distintos estados teñen distintas necesidades, distintas visións. Hai que ver tamén un rearme para que e respecto a que, porque nunha Europa ca extensión e a diversidade que temos, non é decir, por exemplo, Polonia probablemente teña como punto número 1 na súa preocupación en materia de seguridade e defensa a Rusia, probablemente nós o mellor temos outras prioridades iniciais, non? Hai que buscar un equilibrio e tamén establecer como desde un punto de vista da sociedade civil como articular un aumento moi relevante no gasto militar tendo en conta tamén as dificultades e as dimensións que se están vivindo con diversas problemáticas de outro tipo, de carácter social e de outro tipo en moitos dos países da Unión Europea. E ademais hai que ter en conta aumento para que e como, porque habría que ver si ese aumento se traduce tamén eventualmente, hipotéticamente, nunha maior eficacia nesa inversión que se fixera no seu caso, ¿no? Seguimos falando dos intereses europeos, non podemos falar de outra cousa que a guerra de Ucraína, como vimos de unha xuntanza en Estambul que prometía ser de un alto nivel representativo. Parece ser que os grandes líderes tanto de Rusia como de Ucraína declinaron, non? Pero parece que pouco a pouco se pode ir acercando, non? Hacia un desenlace, non? Deste conflito que tanto nos preocupou, non? De ter unha guerra a portas de Europa. Estamos cerca dun final ou pode que sexa un espellismo? A resposta debería empezar necesariamente por un ogallá, estemos cerca, ¿no? É complicado decilo, ¿no? E calquer cousa que estemos dicindo mellor a realidade dentro dun intre ou duns días ou dunhas semanas vai por outro lado, ¿no? Pero é certo que hai factores, ¿no? Hai factores, eu creo que Ucrania é moi difícil que poda permitirse aguantar moito tempo máis esa situación
desde o seu punto de vista, aguantala desde o punto de vista militar, é dicir, o esforzo en términos de recursos humanos, técnicos, económicos, máis si desde o punto de vista dos últimos 4 ou 5 meses hai un cambio na administración dos Estados Unidos que o principal, o gran apoio a nivel militar e económico, igual que a Unión Europea, pero un apoio decisivo, que ten un papel aparentemente activo para tratar de acabar con esta guerra. Evidentemente está costando máis, no? O exemplo que decías, Carlos, é evidente, non? Esa negociación inicial é máis complicada do previsto, probablemente pase ademais por determinadas cuestións que son moi difíciles de dirixir para calquer dirixente de Ucraina bueno, é complicado, pero eu creo que Ucrania ten moi difícil aguantar moito tempo máis co novo xiro na política derivado do cambio de administración, que con eso non estamos facendo, simplemente estamos respondendo á cuestión de que me preguntabas, non sobre as causas do conflito, que nos daría para outra cuestión moito máis longa. Para varios podcasts, sí. Unha das persoas que se ofreceu a mediar precisamente neste conflito foi o novo Papa, o Papa León XIV, non? Que ven de sair fai poucas semanas dun conclave moi áxil, un conclave con moito detalle, un conclave con unha escenografía moi potente, non? Que mostra o gran poder que ten a Iglesia, non? A Iglesia parece que está mellorando, non? Vai mellorando como os vos viños, non? Esa rápida elección foi unha mostra de enorme poder, non? Como ves tú esta escenografía? Como ves tú este golpe na mesa, non? Que pega a Iglesia postulándose como un gran poder, non? A nivel planetario. Eu non sei se poder, pero desde logo influencia moita, non? De feito, había unha frase que se atribúe a Stalin cando na Segunda Guerra Mundial, creo que preguntaba cantas divisións ten o Papa, non? E claro, divisións, non? A nivel de humano, de soldados, non tiene ninguna, pero sí unha gran capacidade de influencia, non? Está claro, como decías, que durante uns días estuvemos todos pendentes das noticias que viñan de Roma, da televisión. Tiñamos un cardenal en cada casa, de feito. Claro, todos era como facer a selección, cada un tiña o seu alineación do equipo de fútbol. Tiñas un álbum cos os cardenais favoritos, vías este de tal. ¿No? Entón, claro, sí, isto hai que recoñecer que é impresionante, ¿no? Que unha organización que a antigüedade antiquísima tenía un nivel de organización, do protocolo, de funcionamento tan importante que se esa capaz de facernos estar pendentes, e claro, ¿no? Porque ademais se reúnen dúas cuestións, ¿no? Evidentemente que hai, non sei, agora os últimos datos, pode estar equivocado, pero que poden ser en torno a 1.000 millóns de católicos, non pode haber, non sei, os datos habría que miralos, moitos en todo caso, unha parte moi representativa da sociedade, ademais parte deles cunha importancia non só cuantitativa, non cualitativa, en que parte están situados, non? Na esfera global, digo, non? Para poder tratar de entendelo, non? A nivel de influencia, e despois que un actor político, porque é o xefe de Estado, dun Estado minúsculo, pero xefe de Estado, que, por exemplo, como nos demostrou o Papa Francisco en anteriores ocasións, pois tivo un papel activo, no? en conflitos na orde internacional, tamén tratando de mediar e cuestións deste tipo. Por lo tanto, sí, efectivamente, eu creo que a palabra sería fascinación que nos produciu estes días pasados todo isto. No? Eu quería falar dun dos termos máis acaídos na actualidade a nivel de
de modelo, non? De modelo económico global, como é o tecnofeudalismo, non? O arco ideolóxico conservador, hacia o progresismo, non? Fala deste termo como unha extracción, non? Unha extracción de renta que se ten realizado, que se realiza polas grandes tecnolóxicas, non? As compañías tecnolóxicas, polas que se teme unha ruptura co capitalismo neoliberal, non? Acúsase de que hai unha falta de legislación, non? Por estas compañías que operan dende a nube, non? Para entendernos, e que necesítase dende o poder político global actuar contra eles xa de alguna maneira para facer unha legislación. Eu non sei que opinas tú acerca disto, se podías poñer en valor este termo. O que plantease unha cuestión de enorme trascendencia e a vez é moi complicado de resolver, porque calquer normativa que se poida facer debería ser unha normativa a nivel global, porque se a fai un Estado no seu ámbito territorial, estas entidades que operan con carácter transnacional, multinacional, cambian a base de operacións ou teñen capacidades para actuar, producir ou cambiar as súas redes de distribución desde outro punto de vista. Isto vimos, por exemplo, con determinadas figuras impositivas que se puseron no seu momento. Entón, é difícil. Tamén ter en conta que cuestións deste tipo xa sucederon no pasado. Se imos, por exemplo, a inicios dos anos 20, do século XX, que xa estamos no 21, que o tempo pasa, isto lembran, por exemplo, a Standard Oil, cando o tema de Rockefeller e demais, os monopolios, figuras, as grandes multinacionais que se plantexaron cando se estaba desenvolvendo o capitalismo industrial, Sí, isto sucedeu. Que pasa? Que a globalización e no mundo da tecnoloxía actual isto sucede de forma máis inmediata e a nivel máis global. E a inmediatez, eso sí que o convirte nun factor diferencial. E o volumen de determinadas tecnolóxicas nas que podemos estar pensados, agrupados, sí que teñen un peso sobre o total na economía mundial enorme. Pero, insisto, eso debería levar a no seu caso, unha regulación a nivel, non sei decir a escala mundial, sona casi de modé, porque pero a unha escala, a un nivel territorial, por exemplo, a nivel de Unión Europea, por decirlo, E vexo algunhas dificultades nas que podemos estar pensando todos para que iso a corto prazo se produza, Pero é certo que a necesidade de como mínimo de establecer filtros, etc., que non sempre é fácil, entre os principios articular de libre concorrencia con principios que garanticen esos principios sociais, de equidade, de transparencia e de rendición de contas que non deben ir solo ao ámbito público, sino tamén incluir a determinados sectores, pois é interesante que se pudera facer así, aínda que aquí desexos e realidade o mellor non van próximos. Igual nos equivocamos, non? Pero eu particularmente que creo que este é un debate que vai ir a máis, e vamos a ter noticias bastante pronto, non? Acerca desta legislación casi inminente hacia o tecnolóxico, porque senón o modelo vai ter uns disturbios moi importantes a nivel económico. E xa temos bastante, a verdade, a día de hoxe xa temos bastantes volatilidade nos mercados como para meterse aquí, non? Para finalizar, ante a recente falecemento dunha das figuras que concretou un gran apoio, non? a nivel popular, como foi a figura de Pepe Mujica, non? Que faleceu a pasada semana,
a xente fala acerca da exemplaridade, non? Esa austeridade das súas palabras, das súas verbas, esa simpleza en moitos casos na súa forma de vivir e na súa visión da vida, non? Facía auténticas odas ao vitalismo e predicaba co exemplo, non? E iso pon un pouquiño a comparación co que se lle achaca aos líderes, non? Os líderes mundiales, non? Que moitas veces as verbas que eles pronuncian non son correspondidas co seu exemplo, non? Que valoración fas ti acerca destes liderados que predicaban co exemplo en consonancia, ¿no? En discordancia, mellor dito, co que se lle achaca aos líderes mundiales, non? Que van con unha proposta e logo despois salennos ras. Eu creo que o definías perfectamente. Mújica, a palabra probablemente sería coherencia. E a coherencia entre o que se di e o que se fai probablemente se unha das cousas máis necesarias que máis reclama a cidadanía nesto que comentábamos fai un intre da rendición de contas, non? E probablemente das cousas que máis penalizan e tamén é unha das cousas que desgraciadamente estamos acostumados a ver, non? Estamos acostumados a ver en ámbitos o mellor onde teñen menos trascendencia e outros onde teñen máis trascendencia, non? Entón, pois sí que un feito que sería algo a imitar, non? Probablemente o mellor no mundo actual, non? E a determinadas escalas pois non é tan doado, non? Pone un exemplo, non? Probablemente non lle podamos pedir ao presidente dos Estados Unidos ou que viva nunha casa como a vivía Mújica, pero ainda que fora unha asceta, non? Simplemente por cuestións de seguridade, non? Claro que sí. Simplemente, non? Pero si é verdade que entre ese punto e que vira acompañado de determinadas visións, non, que podemos ter de determinados personaxes públicos, non, que parecen moi alonsados da cidadanía, pois o mellor estar nun punto máis próximo facilitaría que esa desazón ou esa desafección da que durante certo tempo ou en ocasión se fala, no? Da cidadanía respecto, sobre todo, de determinada clase política, non só a clase política, e tampouco debemos de generalizar, no? Pero sí é certo que ás veces se percibe, pois, tratar de que houbera esa cercanía. Tamén é certo que estamos falando dun personaxe que tivo unha dimensión histórica, salvando as distancias como en Sudáfrica tivo Nelson Mandela, no? Ou en outros países, outros personaxes de primeiro nivel, ligadas a momentos puntuais que probablemente non se reproducen ou non se repiten de xeito continuado no tempo, no? Pero, bueno, si é certo que algunha da súa actuación e desa coherencia entre teoría e praxis sí que sería moi interesante que servira de inspiración, cando menos para moitos personaxes na esfera pública nosa. Pois sí, ten pinta que o exemplo de Mújica vai a perdurar no tempo para exemplarizar unha forma de gobernar e unha forma de intentar unir as expectativas ao futuro, non? Dunha forma lineal e non dunha forma de crear un gran abismo entre o que se promete e logo o que resulta do liderazgo dun liderazgo calquera, non? A nivel do planeta, non? Dos que estamos a coñecer ou dos que vivimos. E, bueno, con esta conversa, esta charla que tivemos acerca de política, xeopolítica, e poñer un poquinho o mundo en balance, non? En exame, pois despedimos este capítulo e damosche
Gracias pola túa sempre opinión sempre tan formada e tan amena de escoitar. Gracias por simplificarnos e por achegarnos o coñecemento destes saberes tan facilmente. Nada, darches gracias e seguiremos contigo en todas as actividades que realizamos tanto na UNED de Lugo como realizamos para charlas, coloquios, simposios e todas as actividades que te saben participar. Así que moitas gracias, Fernando, por estar contigo. Gracias a vos.